En primer lugar, eu non teño coñecemento de ninguna denuncia, nin por vías internas do partido, nin denuncia judicial. Ninguna denuncia. Non teño coñecemento de nada disso. Segundo lugar, o que saliu publicado é totalmente falso e mentira. Reitero, totalmente falso e mentira. E supoño que ante unhas acusacións tan graves, que son acusacións moi graves, igual que son as acusacións graves, tamén son as acusacións sin pruebas, e, por tanto, supoño que terei a posibilidade de defenderme como cualquier ciudadano. Supoño que algún día se sabrá a verdade e que obedece todo isto. Diante desas acusacións, que evidentemente son gravísimas, evidentemente teño que tomar medidas para restituir a miña honradez e o meu honor, porque isto fai moitísimo daño, non só a mí, que eu personalmente casi, pois, en fin, me importa moito, pero me importa máis a miña familia, sabe? Le apoya E su ese daño, sin duda ninguna, pois é moi difícil de restituir, porque por moito que sea mentira, minte que algo queda, ¿no? Así que eu non vou entrar en ningún debate. Pero de Ferraz le han llamado a usted, ha hablado con algún miembro Non teño coñecemento de nada, estou dicindo, creo que se me expliquei ben, que non teño coñecemento de nada, nin interno, nin externo, destas denuncias.